O motivo que me levou a elaborar este monumento foi o meu compromiso moral coas vítimas do franquismo e coas súas familias que tiveron que soportar un tempo excesivamente longo e duro. Pero tamén o meu respeto e apoio coa xente que traballa a prol da recuperación da memoria histórica. Cando me convidaron a participar no concurso de ideas para realizar unha escultura conmemorativa, o primeiro que fixen foi visitar o lugar, interesándome de xeito especial o espazo a intervir. Xa que foi un monte creado a través dos residuos procedentes da cidade da Coruña e arredores. E agora ía ser un espazo público con capacidade de rexeneración como lugar de convivenza. Cuase unha metáfora de elevación da dignidade sobre o lixo da nosa memoria. Estudei detidamente a ubicación e a súa orografía, intentando que a obra fose respetuosa coa contorna e que se integrase na paisaxe, agás da correspondente coherencia formal e simbólica. Con estes fundamentos proxectei un corredor de 20 metros de longo e 2 metros de ancho en aceiro cortén, que vai de sueste a noroeste con escadas de fuxida ou de reencontro que soben ou baixan do monte, van ou veñen do mar. Un pano con 19 nomes cuñados no chan de metal, recheo de chumbo como o que aplicaron nos seus fusilamentos. E luz azul cobalto dos farois como elemento secuencial semellando o latexo do corazón, querendo representar con isto un xeito de presenza continua. Por último, a orientación e a paisaxe completaron e dotaron a pasarela da sensación de liberdade que imprime cando a ollada enfoca cara ao horizonte mariño e a illa do Vendaval navegando sobre o océano Atlántico.